moitos pasos adiante. Eu quería rematar facendo un chamamento ao debate, ao cuestionamento permanente, a que ferramentas como estas existan e a que rompamos con ese consenso da igualdade aparente, do aparente consenso respecto da violencia machista, esas estratexias que moitas veces intentan algunhas forzas políticas respecto da unidade, pero que unidade non significa que non haxa debate, que non haxa cuestionamento, que non haxa autocrítica e que non haxa poñer negro sobre blanco o que está a funcionar e o que non. Porque hai moitos sectores con privilexios que se ven moi cómodos en ese negar a existencia de necesidade de debate e negar esa existencia de necesidade de cuestionamento. Aquí, e confiamos en seguir véndonos na próxima. Existindo en lo que es la educación desde las aulas. Creo que la familia, los valores que tenemos que transmitir a nuestros hijos, hoy por la vida cotidiana que llevamos todos, andamos a mil, vamos a decirlo así, no nos paramos a pensar. Estamos una serie de, creo que mi hijo le llamo el niño de la cuneta, porque realmente se ha criado conmigo diciendo muchas veces las mejores palabras. Entonces es vamos a dar enseñanza en el tema del sexo. Nuestros colegios tienen que empezar por ahí, aparte de educarnos. No tiene nada. Esto es a los.